A pesares de que a maioría dos cativos non levantan máis dun metro e medio do chan, adican o seu tempo libre a vixiar as rúas do Concello de Ribeira e a proporcionar información da vila a quen o necesite. Hoxe presentouse no Salón de Plenos do Consistorio de Ribeira a 23ª edición da Policía Infantil, a única da comarca. Un total de 27 nenos e nenas, 24 axentes e 3 monitores que axudan ao cabo José Andrés Alonso a manter a orde na capital do Barbanza. Bueno, como sempre, os rapaces poñen moitísimo interés, gustalles moito, levan xa desde o mes de marzo dando clases, como vistes agora, para o desfile, como para o que teñen que facer na calle, e a labor deles na calle levan unha libretiña e apuntan calquer defecto que ven no mobiliario público, señales, farolas, o que sea, e se mo traen a min, eu fago un informe cada día para que o derive aos distintos departamentos e o podan reparar. Nunha ateigada praza do Concello, os membros da Policía Infantil de Ribeira realizaron unha pequena demostración do que levan ensaiando dende o mes de marzo. Desde pequeña ya me llamaba la atención verlos por la calle y así, y nada, me quise apuntar y bueno, ahora ya soy monitora. Vamos por la calle patrullando, la gente nos pregunta lugares turísticos, calles, alguna localización de algún establecimiento. Estamos para que los turistas, sobre todo, nos pregunten alguna duda que ellos tengan sobre Ribeira o sobre lo que es el Concello de Ribeira entero. Este ano incorporáronse 8 novos axentes e os encargados de entregarlle as credenciais foron o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e o concelleiro Virto Reiriz, ante a atenta mirada dos seus familiares que non se quixeron perder este momento.